Un placer volver participar no Memorial Moxenas. Unha persoa, Moxenas, Nazario González, de Sárdoma, gaiteiro nado nos anos 30, non recordo agora mesmo se o ano anterior a estallido da guerra asasina ou no mesmo ano, pero aí naceu Moxenas como moitos dos nosos pais de Sárdoma. Comenzamos en moitos anos organizando aquí en Valadares un concurso con este nome e acabou derivando, afortunadamente, no seu punto de vista, neste memorial que venga concurso e que se permite expoñer todo o que sabemos facer os músicos deste país. Foi unha figura clave, foi unha figura que a través del mesmo ou do seu grupo de músicas impregnou en muitísimos de nós, da nosa xeración, posiblemente nas seguintes, un xeito de entender a gaita, de entender a música, de entender o país e de entender o amor e o respeto pola cultura e música tradicional. Por iso agradecemos a Valadares, ese Centro Cultural, que siga a organizar este evento e por la parte que nos toca acabamos de interpretar dúas pezas. A primeira son dúas, como dices, dúas peciñas extraídas dos cancioneiros, unha delas todavía registrada e guardadiña a cal e canto nas catedrais de Tui e Lugo, e a outra unha melodía de Enrique Otero.